O campo de fútbol de Gatomorto en Xeve está a piques de converterse nunha realidade, xa que o Concello vende a aprobar o expediente de contratación da obra por un importe de máis de 971.000 euros e un prazo de execución de 6 meses. O césped en sí é o máis caro de toda a instalación, pero supón un 23% de todos os custos. O seguinte custo, digamos, en importancia, sería todo o tema de instalación eléctrica e iluminación, que sería o 16,36%. Traducido, o pavimento serían 225.000 euros e o que é a instalación eléctrica e iluminación 160.000. Despois vai todo o que son estruturas, desmontes, o que é saneamento, auga, etc. O Concello solicitará ás empresas interesadas que presenten os seus proxectos melloras por valor de 110.000 euros, entre as que se inclúen equipamentos deportivos, o mantemento anual do céspede, un portalón ou un panel de formigón para a bancada. Ademais destes traballos, o Concello tamén continúa coas melloras e novos proxectos noutros campos de herba artificial, como a renovación xa en marcha da Xunqueira ou a adxudicación de Chan do Monte en Cerponzóns, na que están interesadas 23 empresas.